Boas noites. O meu nome é Antonia e meteuseme un ocupa na casa. Vostedes seguramente non saiban nin o que é un ocupa, porque é un tema do que non se fala nunca nos medios. Pois están por todas partes. Ven toda esta xente? Son todo ocupas. Viñeron a semana pasada e como lles deron bocadillo, quedaron a vivir no plató do Land Rover. Pero conmigo non van poder, Acabo de chamar á Garda Civil para que me desaloxen a ese maleante. Buenas tardes, buenas noches. Muy buenas noches. Muy buenas. Muy buenas, xa veño cruzado. Xa tuven que empapelar a dous aí que van nun coche. Dicen que era un huracán. E pero que mierda é isto? Ai, Dios mío, de verdad. Brillaba máis que un chaleco reflectante. Sí, xa os vin antes, sí. Conteme, señora, chamou vostede a Guardia Civil? Sí, menos mal que veu xusto para empezar o sketch. Teño un problema. Teño un problema? Dígame, non me diga máis. Xa sei que lle pasa. Ten un ocupa na casa. E como sabe? Seiro porque levo 25 anos de Guardia Civil, non houbo ocupas jamás. Empezou Ana Rosa a falar dos ocupas, non hai máis que ocupas nas casas. Matemáticas. Desde que empezou Ana Rosa a falar de ocupas. É como desde cando empezou Mujeres, Hombres e Viceversa. A xente, as bibliotecas, a ler, a estudiar. Mire, non me fale mal de Ana Rosa porque ainda outro día dixo Ana Rosa Quintana: me encanta estar rodeada de gallegos. Pareceme normal. O raro sería que un gallego dixera me encanta estar rodeado de Ana Rosas. Eso sería máis raro, non? Digo eu. Bueno, Vaime desalojar o ocupa ou non? pero como sabe usted que é unha ocupa? Porque se me meteu na casa. Iso que ten que ver. O sea, meteuse e non se quere marchar e non fai nada. É o que fai Hazard no Madrid. Meteuse ali, non fai nada e agora hai que botalo fora. O mellor non é un ocupa. O mellor é un asesino. E usted está falando mal del sin saber. Home, eu espero que sea un ocupa e non un asesino, pero Pues pode vir comigo, por favor. Acompáñame, por favor. Gracias. Sin presa. Pero non hai presa. Que a casa está aquí ao lado. Tuvo suerte que non cambiou a pechadura, Tuvo moita suerte. Pase, pase. Ai, Dios mío, como está todo. Mamaiña do Carmen. Que pasou? Pero mire, pai, como está todo, coño, que hasta hai restos orgánicos. Puf, Dios mío. Está no baño. Vamos a facer unha cousa. Que? Póñese aquí. Donde? Póñese aquí, por favor. Aí. Quieta aí. Póñese aí. Aí. Quieta aí. Quieta. Colla a pistola. Colla a pistola por si ven, joder. Colla a pistola non vai a vir. Alto a la... ¿Quién anda aí? Estoy cagando. Ocupou o baño tamén. Tranquila, non se mova, deixa vir. Aí ven. ¡Hostia! ¿Qué pasa aquí? Alto a la Guardia Civil, nin se mova. Quietiño aí. Ainda por riba ven en chándal. Ainda por riba de se non ocupa drogadito. Eu non son ningún drogadicto. Aclárese, se é futbolista ou é drogadito, se é rapero, teño que matalo directamente. No, avísolle. Avíseme por que leva chándal. No, algunos levamos chándal porque nos gusta o fútbol. Eso non quere decir que seamos criminais. Tamén dicen o deportivo que lle gustou o fútbol, mas mire o que está pasando. Bueno, perdón, tranquilidade, non poñerse nervioso. Pode deixar de apuntarme? Eu non fixe nada. Eu deixo de apuntarlle, se desaloja usted esta casa agora mesmo. Como? Como que desaloxe? Levo, atento, 20 anos vivindo aquí. 20 anos e ainda o di.
Como que 20 anos? 20 anos e ainda non saben falar gallego perfectamente, correctamente. O sea, leva 20 anos de ocupa. No, que carallo ocupa? Esta é a miña casa. Baixa a pistola. A miña casa, di, e non se puxe colorado nin nada. Dios mío, como se apropian das cousas así tan rápido. Cariño. Cariño. Cariño? Cariño. Pero encima, Cariño, pero que dis? Pero que tipo de confianzas son estas? Vamos a ver. Por favor, hoxe non me enfagas estas bromas. Ai, hoxe costoulle dicilo, Yes. Voy outra vez. Hoxe non me enfagas esas bromas. Hoxe que xusto ven a miña familia a cear. Non serán de Sanxenxo. Dios mío. Señora, a gente vai meter a familia aquí a cenar, seguro que son un clan, eu que sei, serán rumanos, eu que carallo sei. Vamos a ver, vamos a aclararnos un poquillo. Séntese aí. Sí. Vamos a ver. Ustedes teñen relación entre ustedes? No. Teñen algún tipo de relación entre ustedes? Sí ou no? 10 anos casados. Eu non vin a este ocupa na miña vida. Como? Vamos a ver unha cousa. Dice que leva 10 anos casados. Sí. E usted ten pruebas deso? Ten alguna forma de demostrar eso? Mira aí. Pedazo de pantalla e de plasma que tenemos. A foto da nosa boda. ¡Ja! Pero a ela pasaralle un tráiler por encima. A casta está chea de fotos de los dos. Dios mío, pero mira, hasta fan Photoshop, porque ves claramente que ese non é o meu corpo, perdona. Estou moi escanillada, Qué preparados vindes ahora os ocupas. Mire usted, señor agente, la foto de nuestro primer aniversario. Punta Cana. Segundo aniversario. Ahí, en hombres, mujeres y viceversa. Tercer aniversario. En Land Rover, que ya empezó la crisis. Sí. Vamos a ver, señora, ¿cómo se explica usted esto? Que teña fotos con él en Cancún, en Punta Cana, en Land Rover, A ver, no día da boda. Coincidiríamos. Eu que sei, tamén teño unha foto con Galloso e a teño enmarcada. E non estou casada con él. Botamos un foguete unha vez, pero xa está, marchei para a casa. Imos facer unha cousa. Vostede vai ali e comprobe se falta algunha cousa da casa sí, e mentre faleu con. Sí, por favor. Por favor, séntese aquí, boete. Sí. Vamos a ver. Sí. Iba a deixar a pistola tirada. Mire unha cousa. Sí. Vamos facer unha cousa. Sí. Hai unha forma de saber se é súa muller ou non. Temos un protocolo para estes casos, vale? Usted é o home dela, sí ou non? Hasta hoxe estaba convencido de que sí, pero xa me estaba facendo dubidar. Bien, non pasa nada. Eu teño unha fórmula, un protocolo para saber se é ou non é. Eu doulle a usted unha mano de hostias criminal, metolle unha paliza, empeza a hostias a usted con bam, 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 machaco aí contra sale, perdándolle, Sí. Perdándolle, pim, pam, pim, pam. Pero es necesario... Sí, pero blum, plas, plas. Revento a pausa aí, Sí, vale? sí. Sí, bien. Unha vez que está reventada a pausa, Ese es el método. ese é o método. Aí, moribundo, entra a súa muller. ¿Y? Se sinte lástima, non é a súa muller. Venga, dalle. Está de acordo? Venga. Vale, voulle dar duro, Una cosa, ey. Vamos a ir a Modiño, ¿no? No, no. Séntese aí. Uy, Está preparado? no. Venga, póñese. Voulle dar con este brazo porque este teño ajarrotado. De maniotas. Ah, O outro día nunha manifestación pacifista, sí. tú ven que bum, bum, bum. Ah, que le estuve pegando a pacifistas. Claro, non lle vou pegar aos violentos. Os violentos volvense contra min, cara. Claro. No. Bueno,
Pues veña, Dolle, veña. dalle. Voy a dar con zapato. Con- No, pensé que podía sacar, pero no. Voy a dar, veña, preparado. Sí, ¿Listos? no, preparado no estoy, pero... Pero voy a dar igual. Veña. Despois entra a súa muller. Que tal? Como vai o desalojo? Que tal? Non... Mal. Non hace falta. Non se hace preocupe, falta. non. Sí, señor. Ei. Non hace falta. Eso. Iballe tomar declaración para que non vou saber escribir o que dice usted. Non se preocupe que non vai facer falta. Pero vamos a ver, un momento. Como que marcha? Non dicía vostede que vive aquí? Sí, pero aquí non se me quere. Aquí non? No se me entiende. No, nin aquí nin en ningún sitio. Tomárate... No, Non, que non entendo, xa vexo que non eu entendo. sei ler entre liñas. Moi bien. Vamos a ver. Antonia? Vamos a ver. Vei. Chamouno pa dicindo que era usted un ocupa. Tampouco hai que ser moi listo, para saber que se quer desfacer de usted. Ya. Vale? Vale. Veña. Antonia. Chao. Adiós, Sebastián. Pero vamos a ver, séntese aí un momento. Faga un favor. Séntese aí os dous amigos. Por favor, séntese aí. Firme. Arre. Vamos a ver. Ustedes está claro que son matrimonio. Sí ou non? E usted, señora, se quer desfacerse do seu home, fai como a todo o mundo. Vais ao juzgado e pon unha denuncia de divorcio. E non chama a Guardia Civil dicindo que ocupa. Moi Vale? fácil dicilo, pero sabe vostede canto costa un abogado? Me da igual. Se acabó, vale? Me cache la mano. Vamos a ver. Ahora vou deixar apuntado que non hai denuncia de ocupa desta casa, vale? Vale. Poden chamar o que queiran por ocupación, que non lle vai atender naide. Moi ben. Vale? Vale. Chamen o que queiran. Naide vai vir aquí por ocupación a esta casa, vale? Lo siento Venga. mucho, no volverá a pasar. Perdón, señor agente. Vale? Deixar de molestar a Guardia Civil, que ten cousas que facer. Que vin pasar aí ao trío pura fantasía nunha furgoneta. A ver se os dou pillado agora. Ay, señora. Fácil, veña aquí, tranquilo. Señora. Póñase tranquilo. Ay, señora gente. Póñase tranquilo. Ay, por fin. Póñase tranquilo, que xa vin que quería falar conmigo, que xa vexo que vai vestido de sketch de Televisión de Galicia. Ay, señora. ¿Qué pasó? gente. Ay, señora gente. Que pasou? Por fin chegou vostede. Que pasou? Meteronseme dos ocupas na casa, señora gente. Enteros de dos ocupas na casa? Ai, sí. Non se preocupe, veño dun caso similar. Fágame, por favor, unha descripción deses ocupas. Como eran? Como eran? Eran completamente normales, pero él falaba moi raro. A él non se lle entendía? Nada. La madre que los parió. Y eran ocupas...